Oh, me cago en... Seguimos coas entrevistas aquí no Sofá de Recuncho Gamer. Hoxe veñen visitarnos Sabela Camaño e Antía Meixeiras, pois son dos dúos máis icónicos dos últimos anos da música de raíz, coas que imos falar da súa música, dos instrumentos que tocan, e tamén haberá tempo para xogar un pouco ao WarioWare Get It Together e ao Tetris 99. Moi boa, Sabela Camaño e Antía Meixeiras, que tal? Miras a Recuncho Gamer. Moi ben, moi contentas. Tal, xa hoxe comando pillando xa... Viñades un pouco comer, pero mando... Estamos preparadas. Estamos aquí, dos paquetes. Non creo, porque... Pero con actitud. Eu non creo, o sea, eu teño... Aquí está pasando bastante xente da música, e ao final tamén se require unha certa motricidade fina, en xeral, a parte de acordeón, violín... Quero dicir, eu creo que algo se traslada de memoria muscular ou cosas musculares, creo que vai para aí. É que nós, cando se empezan a xogar os videoxogos e así, nada, pasámoslo facendo escala para arriba, escala para baixo, estudiando, non tiñamos tempo para isto. E así nos non desarrollamos as habilidades necesarias para xogar. No, pero algo haberá. Entón, bueno, xa comezas falando diso un pouco. Non tiveches moito contacto con videoxogo directo. Eu atrás de meu irmán, pero non me deixaba xogar. O sea, era a irmá pequena que podía solo mirar. E xogaba todo o tempo un xogo de zombies que a mí me parecía horrible. Resident Evil. Ah, sí. Pode ser. Sí. No, eu non tive moito contacto. Solo recordo ir algunha vez ao ciber do meu pueblo de Baio, que estaban todos xogando e algunha vez pois probar a xogar e que me dixeran pírate de aquí, esto falo fatal. E pouco máis. É que xogaban ali Pois xogaban algún videoxogo con volante, o sea, que era de conducir, un mítico. Vale, que ano estamos falando? Se aprox... O sea, había ciber, eso xa nos leva 2000 e pouco, igual. 2008, 2009, non sei. Pero bueno, sí que me comentaste antes de comenzar que sí que hai un xogo coincide esas dúas, que é de un pouco máis de facer, bueno, hai varias vertentes, pero bueno, son constructivos, digamos, literalmente. Sí, de Sims, os Sims. Sí, os Sims. Hai de facer casiñas, poñer bonitiña a túa casa e tal. Sí, comprar cousas. Sí, non sei, eu sempre lle metía o truco este para ter diñeiro había ilimitado. E despois xa me cansaba, porque xa collía todo... Sí, cando tes tanta facilidade dices, para que seguir? Xa tiña aí a mellor casa, coas mellores cousas e digo, que aburrimiento. Metáfora para a vida, para que quero tanto carto? É que é máis divertido ser pobre, andar aí. Sí, cando eras pobre, por lo menos Isto é unha barbaridade, acabo de decir. Por eso ahora somos pobres, porque nos gusta divertirnos. Que divertido, que un poquito de, así, intensidade final de mes, non? Sí. Tamén hai outro xogo que xogamos as dúas, que é isto cando te quedas sin internet en Google. Ah, o dos dinosaurios. Ah, vale, sí, certo. A ese sí que se xoga a veces. Pasa que eu lle comentaba a tía que eu poñome nerviosa, sabes? Cando nestes xogos que como por exemplo saltar obstáculos, como que me poño nerviosa doulle antes de tempo e comeste o cactus aí. Me como el cactus. Bueno, a proba final igual non va a ser fan, entón. O Snake conta como videoxogo. O Snake, claro, conta como videoxogo. Aí sí que xogábamos. O Snake, do móvil, os Nokia. O primeiro videoxogo para móviles, en principio. Hostia, pues eu non... O da serpente, tío. Sí. Non. Sí, que vai comendo mazas, creo que son. Claro, con cada maza que colle, pois ten un puntiño máis. A ver, eu aí sí que xoguei moito. Pois eu creo que non xoguei a ese. Imposible. El Candy Crush e cousas destas. Dixíamos un de granxas tamén para móvil. Sí, estive enganchadísima ese de granxas, pero súper enganchado. O sea, hasta o punto de que digo, teño que desinstalalo porque estáme comendo... Ah, vale, eu estive viciadísima o xogo de xadrez, chess.com. Que era en plan online con outra xente ou... Sí, con outra xente no móvil e además é que me pasaba unha cousa terrible que me poñía a xogar así como pola noite. Sí. Activabase mo cerebro e despois tiña insomnio. E despois doíame a cabeza e o día seguinte solo unha partida, estaba xogando 2 horas e un bucle. Que dos xogos de mesa en plan ahora eso, virtual e tal, eu ahora sei xente que están, por exemplo, co parchís agora, con xente online, digo, moi ben, vais a barra do dominó, pues veña, na tablet. Por último, de granxas, ti tamén no Age of Empires había granxas, non? Sí, gustaba o tema de construir a cidade, coas miñas cousiñas aí, coas casitas, coas... bueno, todo o que tiña a civilización en concreto, pero despois invadíanme e esa, pois, non me gustaba porque se me desmantelaba todo o imperio, esa, pois...
cansábame. Claro, que ahora estou pensando de construir so histórico que non haxa exércitos, non controlo, sei que hai un que City Skylines, pero é máis hai edificios. Pois creo que ese tamén xoguei. Pero ese creo que aí xa non veñen... No, aí xa non ven nadie, por eso me gustaba máis. Sí, e logo creo que se pode xogar en plan que funciona a cidade ou simplemente en plan maquetar. De feito, hai un vídeo de unha persoa de Noruega que fixo a Coruña co City Skylines, recreando aí con edificios que se aparecían ou tal. E o Tetris conta. Ao menos non me hai contado o Tetris. Bueno, o Tetris tamén se xogou. Alguna vez. Sí, sí. Eso de ir virando as tellas, non? Logo igual cae un Tetris. Pero antes imos comezar co WarioWare Get It Together, o compendio de microxogos saído para a Switch, e que neste caso imos explorar os minixogos inspirados en xogos e franquías de Nintendo. Como cada un ten as súas propias normas e hai como uns 5 ou 6 segundos para pasalo, pois vai ser un pouco caótico, pero bueno, en fin, os músicos en directo a veces ten que enfrentarse a cousas. Por exemplo, eso era o Super Mario Land de Game Boy. Podedes deixar nos comentarios todas as referencias que pilledes por aí. Entón, antiga é o de negro, hai que dispararle, aí está. Xa lle deu eso que pasado. Deulle neste caso Sabela, creo. Ahora Sabela é Wario. Hai que darle a todos. Eso, golpeadeo, disparade, aí está. Moi ben. Vale, ahora estades aí na línea. De momento, 2 de 2. Aí, tedes que marcar un 1. Cando iso marque un 1, hai que golpearse a roda esa. Este non me gusta moito a mí, tampouco entendo moito. Non, tampouco. É que ás veces é promeso. Hai que tirar os globos cando cheguen ao árbol. Dades os globos, aí está. E falta por medio segundo. Vale, a fantasma vai ser na lámpada, creo. Hai que dar a lámpada. O do fantasma este está complicado. Se non teño outro xogo máis lento que igual, vamos a acabar antes nese. Vale, escapade diso, escapade. Vale. Moi ben. Ben escapado. Hai que xirar iso, máis. E xa se foi neste. Vaya. Bueno, subetides un pouquiño. Intentamos unha xagoa... Subimos de 5 a 7. Intentamos unha xagoa a vez. Como ves? Vale, a ver. Despois descanso, que isto... Eu entendo que este te echa un pouco. Vale, as dúas con Ashley. Vale, hai que... Mira, está na lámpada. Espera, está a esquerda, na lámpada daquela. Aí. Que hai como unhas sombras aí que hai que seguir. Sí, vale. Acaba con todos. Sí, o de negro lembrade que só dispara para arriba, porque poñese por abaixo. Vale, hai que disparar un 3. Nada, sai un... Esta que non é bonita. Escade, veña, escapa todo arriba. Vale. Non fagades caso do período de lo que hai. Vale, cortar o bloque. Aí, moi ben. Está. Vamos por los 6, quedamos 2 vidas ainda. Ahora vai ser un poquinho máis rápido todo. Vale, agora hai que... Tedes que cada un darle... Aí está. Nada. Non entendí. Non, foi. Vale, facede xerar iso. Aí está. Logrado. Eu isto tampouco entendí moi ben ao final. Xirar, vale, girade esa tambor. Ten que ir un pouco máis rápido. Vale, pero bueno. Que a mí me para todos. Sí. Escapade. Veña, que este escapades. Estades a 1 para chegar a 10, creo, ¿sí? Bueno, chegaches a 10, hai que pasarlo. Disparade, a iso. Golpeade. Xa está, feito. Iso é do Zelda, pero bueno. 11. Si consideramos nes, non matadas con iso. E faltou vos esa. Bueno, pero 11, bien. Bueno, hai unha curva de aprendizaxe aquí. O xoco. De 5 a 11. De 5 a 11. Bueno, eu vi unha curva de aprendizaxe aí. Que vexo aí, vi un cambio. Tamén cambio houbo, digamos que tenes o último disco que sacaches, o de quitar o aire, é un pouco antisecuela, non? Porque é unha secuela que lle leva a contra o primeiro disco por denominación do... Bueno, era un pouco xogo de palabras, non? Sí. Pero bueno, realmente non hai unha relación de oposición nin nada, sí que hai un cambio, sí que hai unha evolución, queremos pensar non cara mellor, porque a noso primeiro disco gustanos moito, pero cara dentro, cara algo máis profundo, máis visceral, queremos pensar. Sí, eu creo que falan máis de nós e do momento no que estamos, creo que é un disco máis personal. Eso tamén un pouco difícil de decir, non? Porque é un disco máis oscuro e outro máis luminoso, entonces igual
son más oscuras. Igual. Igual se cadra. No, pero igual, poquito. igual si es para la parte máis escura, pues te aquí para dentro, máis dentro. Bueno, máis dentro estás máis tamén oscuro. hai Claro, tamén hai claro. cancións luminosas. Hai algunha. Sí, logo, igual, hai un par de... O sea, a miña sensación co último disco é que é un disco con temas que son a veces máis climáticos, que son que creo que teñen que funcionar con a instrumentación que tedes, que igual hai cancións que a veces a melodía funciona moi ben sola, independentemente da instrumentación, pero que esta que hai algunhas melodías e partes que precisan ese tipo de instrumentación, ese clima que se crean, pois eso, a conxunción do sobre todo do violín e do acordeón. Pero non sei se tes a sensación iso, que igual son cancións que están máis feitas xusto para vos por instrumentos Bueno, musicales. creo que neste disco as dúas fixemos un traballo de investigación cos nosos instrumentos e de traballar na nosa personalidade como músicas e confluir, non? Sí, na parte Entón, neso instrumental... estamos moi contentas, non? Na parte instrumental tamén hai bastante experimentación, o sea, bastante experimentación sonora cos recursos idiomáticos de cada instrumento, pois de repente pois que poidan sonar a De cada instrumento de cada persona. Que iso sí, creo que tamén- pode, sí, xogar cos recursos que temos, que a priori son limitados, numéricamente limitados, pero explotalos o máximo posible e usalos ao noso favor para desde o punto de vista expresivo. Logo parecemos, non sei se foi lendo ou vendo alguna entrevista pasada tamén comentabas un pouco iso, que é un pouco como facer un disco de electrónica pero instrumental, que tiñades cousiñas de electrónica. Sí, buscamos un pouco a imitación de recursos da electrónica, pero seguimos aí afincadas no acústico, aí que é un pouco a nosa bandeira, en plan, bueno, podemos facer música potente, música poderosa dende o idioma que controlamos, que é o acústico. Porque esa parte electrónica, o sea, donde identificaríades? Porque a mí me un pouco igual, igual esas veces, facer pues, un pouco por loops ou incluso por partes que se van repetindo, que van engadindo pues, algún dibuixo novo, algunha capa nova. Sí, eu creo que temas como Mellor Intrudio ou Santa Mariña son un pouco os que máis... Bueno, creo que en todos, hai elementos de repetición, como ben dís, elementos de bordón, pues sí, buscar sí, pero eso. se cadra eses dous sí que son os que máis sonan a ese efecto buscado. Bueno, non sei, eu vexo un pouco en todo. Bueno, por exemplo, en Ai de Min, que hai de... De min. Que hai de electrónico, hai de nada. min, quizáis electrónico non, pero sí que ten unha perspectiva moi contemporánea en canto a arranxo Pero eso non instrumental. ten que ver, non é... está falando de electrónico. Xa, bueno, non sei, para min é como un concepto estético que sí que envolve todo o disco. E despois tratamento dos instrumentos desde un punto de vista tamén manipulación sonora, hai cousas que se gravaron pois con tubos, os micrófonos metidos nun tubo de cristal de metal, cousas así, ya xa de manipulación tímbrica. Hai partes que están gravadas dando voltas alrededor dun micro, hai como tamén moita experimentación. Sí, tamén hai, digamos, experimentación desde o acústico que imita efectos electrónicos. Reverbs creadas de maneira natural, todos os efectos son creados in situ, non añadidos despois. Sí, non hai o... Que iso que Heavy é un maestro o produtor é un maestro de... Sí, digamos, intentar facer todo desde a grabación e non tanto desde a postproducción. Sí, pues non logo Heavy ten que traballar máis. Vou con unha das preguntas que non son eu, en principio tamén a xente xa sabe que teño aquí un pouco de parte musical, pero que é un acordeón cromático? O sea, que diferencia un acordeón? Bueno, que non hai un acordeón, é claro. dicir, o acordeón non é un instrumento estandarizado, entón, pois, realmente non se pode dicir cal é o acordeón, quizáis o acordeón que máis está no imaginario da xente, aquí en España, pois, igual é o acordeón piano, que é o que ten o teclado na man dereita, no manual dereito, e os botoncicos pequenos na man Sería esquerda. o de pajaritos a bailar. Pajaritos a volar cando acaban de nacer, eso é acordeón piano. Vale. Despois, o acordeón cromático, que é o que toco eu, a man esquerda é exactamente igual ao acordeón piano. O que cambia é o manual dereito, que ten unha disposición cromática, según a escala cromática, por eso se chama acordeón cromático.
E tanto o piano como o cromático son acordeóns que se chaman unisonoros, é dicir, que tanto o abrir como o pechar o instrumento sona a mesma nota, dándolle o mesmo botón, sona o mesmo sonido. Despois está o mundo dos acordeóns bisonoros, por exemplo, o acordeón diatónico, que, bueno, que é moi utilizado na música tradicional, e sobre todo fora de aquí, porque aquí, salvo algún caso que había, si había algún acordeón diatónico na zona sobre todo da Costa da Morte, pero bueno, non é tampouco un instrumento moi autóctono. Pois ese é bisonoro, é dicir, dando o mesmo botón, abrindo e pechando, son sonidos distintos, tanto na man dereita como na esquerda. Básicamente, eso é. Era por preguntar, Santi, que diferencia hai dun violín a unha viola? Pois que a viola é máis grave e máis grande. E ten máis bullying a xente que toca... Sí, a xente que toca... Sí, además, os violinistas agora temos a sorte que tamén hai os violíns de 5 cordas, que xa se comen a viola completamente. Eu viro dos baixistas de 6 cordas, pero un violín tamén está des... Bueno, lanzamos aquí unha lanza en favor das violistas do mundo. Sí. A viola é un instrumento moi guai. Bueno. Non dixe nada. É que de verdad, como somos violinistas. Volvamos ao tema de Camaño Meixeiras como proxecto. Polo xar, cando estou así buscando imaxes vosas en concerto e máis, sí que vexo que hai, non sei se igual o buscades ou sabe, pero sí que vexo que hai como unha variedade de lugares ou recintos onde das concertos que igual non son tan habituais como outras serie de grupos musicais. Tamén hai como unha certa teatralidade, sobre todo nos videoclips, pero bueno, eu creo tamén na posta en escena. Bueno, non sí que nos gusta cuidar un pouco todas os eixos do proxecto, de os videoclips, as fotos, a música. Bueno, a música debería ser a primeira cousa que dixera. A música tamén, sí, a veces, digamos que está aí. A música, as fotos, os vídeos, e tamén o sitio no que tocamos. Eu acordo unha vez que tocamos en Bélxica e era como un local así social e estaba solsísimo e dixemos, aquí non podemos tocar, isto é moi triste. Así, porque unha asociación de veciños, así. Enseñaronnos unha habitación, pois aquí hai un montón de cousas, e pusémonos a decorar e quedou sí, super bonito. Sí, non sabe. Sí, a verdade é que era como, joa, neste sitio tan desangelado, no, este escenario tan... Ademais, neste último traballo sí que demos como un salto no tema posta en escena e traballamos con diseñadores de arte que nos axudaron moito a esta parte e sí que nos gusta porque creemos que que ao final cando vas a un concerto unha experiencia 360, ¿no? O sea, integral, donde tamén a parte visual e a parte experiencia en xeral é moi importante. Por exemplo, algún sitio que ainda non tocarades ou que vos apeteza que tense ollo posto? Non ten por que ser un sitio no que agora mesmo se fan concertos. Pode ser un festival ou pode ser algún sitio... A mí me gustaría moi tocar o Singing in the Cave, que como en Valencia, nunhas covas, que tocas así nuns barquiños e a xente vete desde outras así chalanas. E un concerto acústico. A ver se nos chaman. A min gustame, por exemplo, moito tocar en igrexas, que son concertos que solemos facer en acústico e, non é o mismo, non é como tocar nun grande festival con unha sonorización potente, pero ten outra maxia, a maxia do propio lugar, non? E, é como que ten ese aire místico que me parece moi guai. Sí, tamén do público, porque hai tamén unha igrexas, como o público aí notese moito se está... falando tal, non é como o festi que máis non xa dentro das dinámicas de festis de certo tamaño está normalizado. Ese ambiente, sí, especial. Entón, decía que a veces vos chaman de sitios para ir, pero tamén vos están chamando algúns compañeros, por exemplo, no caso teu fai pouquiño Antía, chamoute... Bueno, imagino que te chamou fai máis tempo, pero fai pouco sei un tema que te veches con Bayuca. Sí. Que tal foi esa experiencia? Foi genial, a verdade é que poñerlle voz así a Bayuca, ¿no? Que é un artista que xa admiro dende fai tempo, pois foi unha experiencia moi gratificante. E alguén así como que vos... Bueno, no primeiro disco tiñades aí a xente como, por exemplo, Abraham Cupeiro, que eso hai que darle... Eso non lle des calquera cousa, que lo fai sonar soplando, que eso é un tema que tamén outro día tamén con... Bueno, con calquera cousa, sí. É un xenio, Abraham, sí.
Alguén que vos apetece, digas agora que digo, tamén porque así se nos ve, ou se igual xa o chamamos e facemos aí o enlace, alguén que vos apetece igual colaborar. A nos gustaríanos colaborar con Maro, gustaríanos colaborar con Rodrigo Cuevas, sí. Con María Arnal, wishlist. Rodrigo Cuevas, o sea, tiña o teléfono por aí, pero con sí. María Arnal, Ai, moi ben. con Tartarrelena. Tartarrelena, Esa non o coñezo. Pois é un dúo moi guai. con Rosalí. Mulleres catalanas. Xa postos, igual o nos chamos. Rosalía, no, pero bueno, pero igual no Twitter igual vos felicita a Universal, que outro día non sei que banda foi que parabéns, non sei que. Turno agora para que Antía e Sabela se enfronten a 97 oponentes a máquina no Tetris 99. Eu cal son? 97, creo que na Antía é esa de arriba e Sabela de abaixo. E creo que hai que xogar ca cruceta. Vamos ver. Que cruzo. O de abaixo, Ah, con vale. coinso. É correcto iso, non? Tamén tocou pues a peor de poñer, E a medida que Ai, para baixar máis rápido non se pode. dándolle para baixo, dándolle para baixo baixa máis rápido, e se das para arriba, baixa directo. O sea, darlle arriba, pum, instantáneamente está abaixo. Vale, sí. Como ves é máis cómodo, se non estás seguras dándolle para baixo ao principio é máis cómodo. Oh, me cago en 10. Bueno. Xa non lle queres dar para baixo despois des. Dios. Dentro de pouco, de cando en vez, igual vos van subindo por aí algunha liña do chan, é porque está sonando a máquina por aí por fora, e que non hai maneira de poñer estes en máquina. Ai, Aí está, mira, a Antía está nada dun Tetris, va dunha liña, e saber que xa fixa unha, non? Mierda. Vai unha liña de Antía, mira, agora tes unha boa aí. oh, me cago en 10. Como me fastidia. É que lle quería cambiar el sollo e equivoqueime de sitio. No, pero non está mal botada. Corrádivos de rotar. Me cago en No. tal, ¿por qué siempre me equivoco? Traducción, por que non lle dou o botón de rotar? Fatal. ¡Ay, Dios! Bueno, isto é que aguante máis das dúas, non hai premio, pero aguanta máis, xa está, feliz. Logo, a que vexa que vai mellor, logo lle mando preguntas para compensar. Antía, que é iso de quitar o aire, entón? É un rito, non? Mierda, vai mellor Antía, que me estás contando? Non, a ver, de altura hai desparecidas, o que pasa que ten menos ocos, Antía, creo. Mira, xa pasa, levades máis que a metade da máquina. Que tú isto, sabes que a melodía esta é tradicional rusa? Sí, sí, sí. Vale, o Korobeiniki e todo isto. Fixeron unha recollida ali por os da Game Boy, porque saen en Game Boy. O sea, que este empezó coa Game Boy. A música, a canción do... que cando decimos a do Tetris, foi en Game Boy, porque os Tetris que había antes, que ainda houve 5 anos. Mierda. 5 antes, nada. Isabela, mira, despois de 13, vamos a animar a Antía. Fuera. Mira, quedan 10. Tía, vas moi ben, Mira, ahora meteron Korsakov, era, non? O sea, un día hai que chamar para aquí para analizar todas as músicas clásicas empregadas en videoxogo, porque libre de dereitos. Mira que ben vai Antía. Quedan... Cantos quedan? Quedades dous. Queda aí un da máquina que está pequezo madre mía. Cago en 10. Gañou. Ganoume. Sí, no, gañaste. Gañei eu. Sí, mira, pois Isabela fixo un cao, o sea, unha máquina botou no ela co que fixo e los pantías. Bueno, pois ben, como... Moi ben. Algo subjetivo aí. Bueno, Ai, a verdade que me gusta o Tetris, está ben. Ten ese
pique de relaxar. Hai unha cousa que se chama o efecto Tetris, que cando xa xente fora do seu ámbito está xogando Tetris, empeza como a ver pezas ou como colocar as cousas como se pode ser pezas. Isto, para mudanzas, non ven mal. Por eso fago ben as maletas. É verdade, Isabela non nos fai fai as nada. maletas moito mellor que a min, Onde Isabela sempre di, non me colle. E teño que ir eu a dicir, claro que che colle. Isto como Eu sempre deixo ocos, ves, como hai. como mantra, cantar mentre está facendo, a mí funciona. Miña nai fai eso, ponse como algo en bucle cando se pon nerviosa e está como, por exemplo, limpando. Faino moito con Mozart así, sabes? En plan, pero en plan obsesivo bucle, pero en plan mantra, sabes? Mantra relaxante. Non fago, non. Que eu nunca me poño nerviosa. Así que tener que me limpio, que me quedaría más. Non teño pique por aí, pero non quero dicir nada. E falando de pique, imos co pique que temos entre toda a xente que pasa polo sofá de Recuncho Gamer, pois pasando a fase do Sonic da maneira máis rápida posible. En que posición quedarán Sabela e Antía? Vamos a ir con Antía. Vamos, Antía. Vamos aí. Vamos aí. Aí pillando carrerilla. As fanecas bravas esquivadas, moi ben. Olha que aí fixo un mini truco. Ostras! Espérate. Mantén dereita. Non saltes. No, claro, pues mantén. Vale, está. Vale. Vale. Estás casi chegando. 43. Mágoa de un par de chimpos de polita. Aí houve un momento truqui que se pillamos ese fragmento só do circuito, creo que tes o nin tal, pero 43 está moi ben. Non sei agora. Vemos a repetición da xogada, seguramente a mellor que vimos en toda esta temporada, na que fai o drop dash que bate no inimigo, que logo vai o resorte e logo estes dous chimpos moi ben cronometrados. Lástima dese último salto que pega aí contra o looping, que se non a deixarían aí uns 35 segundos seguramente. Dios, xa parece Paloma del Río cos Xogos Olímpicos. Vamos con Sabela. Ai, Dios. Vale, nada, aí vai ben. Salta! Mantén para diante. Pero que non teño para diante todo Vale. o tempo. Vale. Salta aí de cando en vez. Eu doulle a saltar todo o tempo, tío. Esa es tu No, ruta de baixo. Bueno, pero pode ser, pero Pero a ruta ruta de baixo. baixo é máis difícil. Sí, un pouco Más máis. lenta. Un poquinho, tampouco moito. Salta. Mantén dereita. Sen saltar, quero dicir. Aí está, veña, ahora o que queiras. Estamos y... Ostras, que foi eso? Era como positivo, 49. Oye. Bueno, 49. Superaches a Pili Pampi. sí, superé a Pili Pili Pam Pim, creo que quedaches... Estou falando de memoria, logo será unha maravillosa gráfico feito aquí co servicio de gráfico de Recuncho Gamer. Creo que estás un por arriba de Sonia Méndez en posición e por detrás de Iván Iglesias de Ouken. Concretamente, queda na posición número 12 Sabela Camaño e Antía entra no posto número 10, facendo un sándwich de Iván Iglesias. Recordamos o resto de posicións que tedes por aquí, con Hidden como muller de momento a cabeza, e no top 3 pues manténse igual con Xan Madé de Rapans, Eric Dopazo Beuque e Nuno Grandamore, que non hai que non quita. E xa ves como fago así. Póñome tensa, empezo a facer así. E que eso, o Mario Kart da Wii, por exemplo, vivenche moi ben. Para iso, o Mario Kart normal que se pode xogar así. E ata aquí a conversa partida con Camaño e Meixeras, Sabela e Antía, as que lle agradecemos o paso por Recuncho. E como sempre, se vos gostou este contido, deixadelle aí un like no vídeo, tamén comentade que vos pareceu a entrevista, e suscribidevos e queredes estar pendentes para máis contido sobre videoxogos e tamén pois este entrevistas con xente da cultura galega. Nada máis, despois lembrar que tedes un Patreon, como toda esta xente que nos apoia xa maravillosa, mira que nomes tan bonitos que ben sonan todos os nomes. E por último dicir que nada, fixemos tan boas migas que montamos un grupo tributo a Juanes, de momento só vamos a ensinar isto un poquinho dun ensayo, pero xa se hai novidades, pois xa as teredes. Con la luz de tu mirada yo
A Dios le pido. Buena que mi padre me recuerde. A Dios le pido.